de que os libros deben levar lume dentro. Isto, a pesar de que poida parecer que ten que ver cos tempos que vivimos, que precisan estas cousas, pois eu é o que manteño desde que comecei a escribir, porque eu son totalmente inimiga da literatura light. E tamén o papel do conflito entendido como lume, porque neste momento, pois, isto que dicía Brecht, de son malos tempos para a lírica, poden ser vos, pero é case inevitable falar dos conflitos que estamos vivindo. E eu incidín sobre a forma de chamalos, sobre as palabras, chamar as cosas polo seu nome, chamar roubo ao roubo, e dicir que non hai democracia cando non a hai.